Hola, que tal? Moi boas. Aquí estamos un xoves máis en Orixe e Calidade no canal Rías Baixas con toda a actualidade do sector vitivinícola da zona. Estamos a piques de comenzar esta nova edición, pero antes, como sempre, toca facer unha pausa pra cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Syngenta. Rías Baixas afronta con tranquilidade o último treito da súa campaña antes da vendima. Segundo nos explica Diego García, técnico de campo da adega Paco y Lola, as últimas chuvias foron moi beneficiosas pro crecemento do froito. Escoitámolo a continuación. Agora mesmo o viñedo se atopa en pleno proceso de maduración, vai a moi bo ritmo, sobre todo despois das precipitacións que tivemos hai 15 días. E, como digo, pois, bueno, as principales tarefas agora por parte dos departamentos técnicos, no noso caso en particular, sobre todo facer o seguimiento do control de calidade e maduración da uva. Ben, a verdad que é a mellor noticia que podemos ter esa previsión de aumento de temperaturas que estamos tendo esta semana e que posiblemente teña continuidade para a semana que vén. A uva está hidratada, co cal pois pode seguir sin problema o seu proceso fisiolóxico, en este caso o proceso de maduración, e sí que vai a axudar pois, bueno, a motivar un pouquiño esa chegada do inicio de vendima. No, en principio nós manexamos os prazos que un pouco manexábamos xa a principios do mes de agosto, cando estábamos calculando sobre todo a interrupción dos tratamientos fitosanitarios. E, bueno, agora mesmo nos manexamos seguramente en torno á segunda semana de setembro se poderá empezar a traballar, en algún caso de forma moi puntual ou específica para determinadas elaboracións, e bueno, nos moveremos en torno a esa semana, non? Estamos tendo, xa digo, un moi bo proceso de maduración, a uva está moi sana, non tuvemos grandes problemas fitosanitarios ao longo da campaña, e iso redunda nun mellor estado sanitario, nun estado sanitario óptimo da produción. Agora, por último, nos está entrando un pouquiño de trips, se ve sobre todo nas puntas, no que son os rebrotes, os netos, se ven un pouquiño esos tostados típicos que orixinan os trips, algo de mosquito verde tamén, sobre todo, bueno, pois o tema de viñas que non foron tratadas ou bueno, que son máis propensas a esta praga, pero que, bueno, dificilmente poidan influir en demasía sobre a calidad final, non, da produción. No, agora mesmo, como xa digo, prácticamente desde inicios de mes, aquelas intervencións sobre o cultivo xa están finiquitadas, e o que nos queda é, sobre todo, o manexo cultural, manter o que son os suelos ben limpos para evitar o establecemento moitas veces desas pragas indesexables, e por outro lado, bueno, pois, sobre todo naquelas parcelas que teñen un poquiño máis de vigor, pois facer esos follados para que teñan maior aireación e maior insolación desos racimos, que redunden nun mellor proceso de evolución de maduración, e simplemente esperar a que nos chegue o momento. Agora pouco máis se pode intervir. Nós xa digo que pola parte técnica sí que estamos moi enriba ahora intensificando os que son os controles de campo,. Para un pouco marcar ese inicio e esa organización de vendima. Pensar, como sempre, en positivo, que esta vendima, bueno, pois vén un pouquiño máis adiantada do que é habitual, que normalmente, bueno, estábamos acostumados ás vendimas históricamente que nos chegaban a finales de mes de setembro. Nos últimos anos xa nos estamos empezando a acostumar un poquiño a esas vendimas máis tempranas, normalmente na primeira quincena de setembro. E, como digo, bueno, pois pensar en positivo, que hai menos probabilidade de que nos acompañen precipitacións neste período de vendima e que vai a salir todo moi ben. Tal cual está a produción, eu penso que este ano se pode esperar unha moi boa vendima e un bo resultado da elaboración que salga de aí. Non, en principio, nós, na organización que temos, toda a logística, tanto de maquinaria como de recursos humanos, solemos manexar o mesmo número de persoas e os mesmos medios que solemos utilizar en todas as vendimas. A produción non vai a variar en demasía con unha produción normal que poidamos ter todos os anos e que se espera un pouquiño menos que o ano pasado, pero en calquer caso, xa digo, tanto os medios loxísticos como recursos humanos vai a ser similar aos que traballamos, aos que vimos traballando desde anos atrás. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun funxicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o oídio cun funxicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun funxicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. O pasado sábado a Confraría dos Viños de Rías Baixas celebrou en Vilagarcía o seu tradicional capítulo, unha cita á que acudiron decenas de confrarías enogastronómicas chegadas de diferentes puntos de España e do estranxeiro. Todos asistiron aos irmandamentos preparados pola Orde do Lagariño e tamén ao nomeamento dos novos confrares. A axenda da Confraría dos Viños de Rías Baixas arrincou ben cedo o sábado. O seu día grande comezou cunha recepción oficial no Concello de Vilagarcía. Os representantes das confrarías enogastronómicas chegados de diferentes puntos de España e do estranxeiro foron agasallados polo goberno local cun pin co escudo da vila. Es un placer tener tanta gente de tantos sitios diferentes, distintos de España y de fuera de España. Esperamos que la acogida en nuestra tierra y en Galicia en general esté siendo maravillosa. Estáis en las rías más bonitas de Galicia, en la zona más bonita de esta tierra. Esperamos que disfrutéis muchísimo la jornada. Tras a foto de familia enchendo a rebosar as escaleiras da Ravella, os confrares puxeron rumbo ao Salón García. Fixérono no medio dun vistoso desfile con bandeiras, música e cores que animou as rúas do centro da vila. Co salón xa ateigado comezou o acto. Arrincou cos irmandamentos que se tiñan previstos para este ano, ritos simbólicos cos que as confrarías estreitan lazos e se comprometen a promocionar e respaldar os produtos dos outros. Nesta edición do capítulo sumouse á lista de confrarías irmás a Orde da Cigala de Marín. Y es uno de los productos que es rico en proteínas y bajo en calorías, que le acompaña también el percebe. Creo que estas dos cosas hacen buena combinación, ¿eh? La cigala y el vino, creo que va bien la cosa. Tamén estreitaron lazos os albariños cos tintos. A Confraría dos Viños de Rías Baixas irmandouse coa dos viños tintos de Rías Baixas, de recente creación. É unha honra estar aquí, refrendar o hermanamento que fixemos no noso primeiro gran capítulo. Na unión destas dúas botellas se afianza máis o que a unión das dúas cofradías e o que intentamos é promulgar tanto os viños Rías Baixas, os tintos, como todos os viños Rías Baixas e a gastronomía galega. Tras os irmandamentos chegou un dos momentos centrais do acto do capítulo, o nomeamento dos novos confrares. Ricardo Abal, da Adega Lagar da Cachada, Gevino Calvo, profesor, Ignacio Crespo, responsable da Quinta de San Amaro, José Feijó, viticultor adegueiro xubilado, Fernando Reboredo, empresario e viticultor xubilado, Milagros Señoráns, profesional Vilagarcía, e María Acuña, adegueira de Viñanora. Un a un pronunciaron o xuramento que os compromete cos viños de Rías Baixas. Diante do Lagariño e solemnemente xuro pola miña honra defender los vinos de Rías Baixas, hijos de la vid, nietos de la cepa, herederos del sol que dora la uva. Comprométome a louvar as súas virtudes. A cultura e tradicións galegas, membros serenísimos da Cofradía dos Viños de Rías Baixas. Sexa este xuramento xuiz e xusticia dos meus actos. E sendo fiel cumpridora, acudídeme na loita e se así non fore, demandádemo. Tamén o fixeron os confrares de honra. Julián Benéitez, exdirector da Estación de Viticultura e Enoloxía de Leiro en Ribadumia, Higinio Gutiérrez, directivo xubilado do Grupo Freixenet, José Antonio Pérez Callón, exconcelleiro socialista de Vilagarcía, Enrique Rodríguez, presidente da Orde da Cigala de Marín, e Mari Carmen Martínez Rodríguez, investigadora científica do CSIC, quen fixo ademais de voceira das novas incorporacións. Hai varias cosas que nos unen. La primera, haber dedicado muchas horas de nuestra vida profesional y también personal a trabajar, a poner en valor y defender los vinos de Rías Baixas. Haberlo hecho además con entusiasmo y dando lo mejor de nosotros mismos, porque creíamos en lo que hacíamos. Creíamos en estos vinos desde el principio, cuando pocos fuera de un entorno muy reducido los valoraban. Quería máis que nada pues felicitar ya así todos juntos a todos los nomeados, tanto cofrades de honra como de número. Gracias por acudir a la llamada de nuestra humilde cofradía y, por supuesto, a vosotros ya, pues gracias de todo corazón. Agradecer a todos vosotros esa labor de difusión tan importante del producto gastronómico, de vinos, de otros productos alimentarios típicos de cada una de vuestras zonas, y que todos aprendamos un poquito y que conozcamos un poquito el producto que también tenemos típico de cada ubicación, de cada localidad. O Lagariño entregou tamén diplomas conmemorativos a todos os representantes das confrarías enogastronómicas que asistiron ao seu capítulo deste 2019. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Máis de 2 semanas despois de despedir a festa do Albariño deste 2019, o evento aínda continúa coleando. No programa de hoxe recollemos a opinión de algúns dos catadores que participaron na cata concurso deste ano para escoller os mellores albariños da colleita 2018. Coñecer os gañadores da cata concurso é un dos momentos máis agardados da festa do Albariño de Cambados. O certame cumpriu este ano a súa 31ª edición cunha historia ás súas costas marcada pola aposta pola calidade. Así o refrendaron algúns dos narices máis exixentes do mundo vitivinícola, encargados de escoller os mellores albariños do ano. Venir a una cata de estas es muy estimulante, ¿no? Porque es coger el pulso a una realidad que es palpitante, porque hacer vinos o elaborar vinos en un mundo tan competitivo siempre es apasionante. Vinos muy entendibles, muy fáciles y ya digo, de los 29 vinos que hemos catado esta mañana en mi grupo, había cosas con puntuaciones altísimas, había 5 o 6 vinos de grandísimo nivel y luego otros 5 o 6 a un nivelón importante, importante. La verdad es que me llevo muy buena impresión. Vinos muy, muy agradables y sobre todo que es lo difícil de encontrar cuando vas catando internacionalmente por ahí fuera o en España es la tipicidad, ¿no? Y mucha tipicidad había, mucha limpieza en los vinos, buena elaboración, ningún defecto, pues un buen nivel de vinos. Catar en Rías Baixas e catar albariño es sinónimo de calidad y sigue siéndolo, ¿no? Y yo creo que eso es tremendamente agradable, ver que hay un sector y una forma de elaborar consolidada, que añada tras añada, al final siempre hay calidad, siempre hay un perfil medio magnífico y luego siempre algunas sorpresas que te hacen que ames más todavía el vino, ¿no? Os albariños Señorío de Rubiós, Lagar de Costa e Castel de Fornos de Bodegas Chaves foron finalmente escollidos como os tres mellores da anada do 2018. Despuntaron entre os seus competidores, pero a súa calidade non é unha excepción en Rías Baixas. Lo destacable es que son productos que reflejan la añada. No es la intervención humana, no es el disfraz, no es el vestido que se les da, sino la expresión de una variedad en una tierra con un clima. Y cada vez se está más cerca de eso. Deciros gracias por lo que habéis hecho, porque esto era impensable. Esto es de ayer, ¿eh? La gente no se da cuenta, pero esto no tiene... Claro, y llegar a donde se ha llegado, colocar en el mapa de los vinos del mundo Rías Baixas, como está haciendo Albariño en este momento, hostia, y por ende Galicia, ¿eh? Desde entonces, o sea, con Marisol Bueno y Ramón y tal, yo creo que se inició una dinámica de hacer las cosas muy seriamente, de hacerlo todo con mucho cuidado y buscando eso, buscando la calidad, ¿no? Y yo creo que eso se ha conseguido plenamente. Que es una de las denominaciones que mejor lo hizo desde el principio. Quiero decir que creo que sois un ejemplo para casi todos. Entonces, bueno, pues la evolución es a entender más las posibilidades de la variedad, que yo creo que atrevernos un poquito más y a ir enseñando. Creo que una de las grandes cosas que ha hecho Rías Baixas es enseñar a la gente a tomar albariño. Primero porque lo dignificó y lo llevó al sitio donde está, y luego porque está enseñando que el albariño de añadas anteriores pues crece, se desarrolla y se convierte en algo absolutamente único. Entonces, bueno, yo creo que sigue siendo el gran blanco de España. Estes expertos non son alleos aos éxitos que están a colleitar os caldos da denominación de orixe Rías Baixas. Crítica e público valoran a súa traxectoria e a súa calidade, facéndoos medrar e abríndolles novos espazos. Todo nun tempo récord. Non en van, o Consello Regulador cumpre 31 anos de historia. Y creo que tienen un prestigio, no solo nacional, sino internacional. Y creo que tienen que ir por esa línea, buscando sobre todo la tipicidad, buscando la floralidad, buscando la personalidad. Creo que esos vinos un poco comerciales, un poco, van a decir, planos, homogéneos, pueden estar muy bien para una búsqueda y un consumidor de corto plazo, pero el prestigio que siempre ha tenido esta denominación de origen, este entorno de vinos, que en definitiva son los blancos para mí más aristocráticos del país. Países que no han producido, como Londres, como Gran Bretaña, pues en sus capitales es donde encuentras esa oferta universal, y hay que estar en esa oferta universal y hay que hacer productos de calidad, con personalidad, con carácter y con la expresión de una tierra. No hay que hacer un vino blanco, hay que hacer un albariño, hay que hacer un Rías Baixas, hay que hacer un Treixadura, hay que hacer un condado, y eso es lo que pide el mundo. Y dentro de los blancos de las dos R's, Rueda, Rías Baixas es un poco el icono, ¿no? El vino un poco aspiracional que todo el mundo en las grandes ocasiones quiere consumir un Rías Baixas, un poco el vino de élite, el blanco español, esa bandera que nos representa por el mundo. Albariño es un vino muy enraizado en esta tierra, pero yo creo que un poco una labor entre todos. Es verdad que en las bodegas la gente se ha puesto mucho las pilas, se están haciendo las cosas de una manera maravillosa, se está cuidando mucho el trabajo en el campo, mucho el trabajo en la bodega, y creo que eso todos lo estamos viendo y todos estamos contribuyendo a eso, y creo que el consumidor no es tonto, no tenemos que tratarlo como tal, ¿no? Y veo que su evolución la vemos por el consumo, y creo que es evidente no descubrimos nada nuevo, que los vinos de Albariño en este momento son de los blancos de este país que mejor comportamiento están teniendo en el mercado, ¿no? Destacan o traballo feito, pero coinciden á hora de marcar un camiño futuro para os viños da denominación de orixe. Os expertos piden máis tempo en botella para os albariños Rías Baixas, convencidos da súa potencialidade ao envellecer. Los vinos de segundo, de tercer año, los vinos viejos estos, realmente son una joya. Y eso hace 15 o 20 años era inimaginable. O sea que a mí me parece que además de que es una de las denominaciones de origen, yo creo, más prestigiosas, que tiene mejor imagen en España. Poco tiempo para poder estar a nivel de los grandes vinos del mundo que llevan 200 años, Pero a nivel de vinos de guarda y de esa crianza maravillosa que hace la botella, es un futuro para mí esplendoroso. Creo que son los vinos de Europa con mayor futuro en ese aspecto, ¿no? En general son vinos en los que está esa acidez que caracteriza al albariño y que a estos vinos les permite tener una longevidad que yo creo que desde esta tierra y desde fuera de esta tierra hay que defender, porque son vinos con larga vida. Los vinos jóvenes, otra cosa es, son vinos albariños que ya se piensan y se elaboran pensando en que evolucionen con el tiempo, ¿no? A pesares das súas longas traxectorias e experiencias no mundo vitivinícola, recoñecen que a festa do Albariño de Cambados é unha celebración única. Ademais dun evento promocional excelente para os viños de Rías Baixas, é unha oportunidade excepcional para achegar os caldos a consumidores moi diferentes. Estoy disfrutando muchísimo porque aquí se aúna todo, se aúna primero un consejo regulador absolutamente implicado, una fiesta muy popular, porque claro, está en la calle, es una fiesta de calle. A mí me ha asombrado que haya tanto joven bebiendo vino. Eso me parece que es el mensaje más positivo que podemos tomar. Un reencuentro también con la gente que vive en este mundo, ¿no? Al que también hay que agradecerles porque todos han chutado aquí, unos más, otros menos, pero de verdad que para todos nosotros, y ahí yo no soy portavoz de nadie, pero yo diría que nos han tratado humanamente, como es Galicia. Y es una fiesta donde se acerca perfectamente todo lo que hay en las casetas con esa maravillosa representación de bodegas, lo que hace es poner en contacto directamente al sector con el consumidor final, ¿no? Y de verdad que es una fiesta en España quizás muy única. Hay muchas oportunidades de ver a la gente, pero es muy distinto verlos en un stand, allí en un hotel, presentando sus vinos, como en un ambiente como este, o visitando la bodega yo creo que ayuda mucho. Luego más iniciativas como esta, yo creo que para la zona, ya no solo para los vinos, para la zona, para el turismo, para el prestigio a nivel nacional e internacional es también fundamental. Es una manera de fomentar el consumo del vino y es una ocasión estupenda de las bodegas de tener un contacto directo con ese consumidor final. Mucha gente joven, lo cual me gusta mucho, que al final veas un público joven tomando vino, uf, a todos nos da energías nuevas. Entonces veo que es una fiesta que al final acerca el vino a la gente joven, lo cual está muy bien. La fiesta siempre es fiesta y la fiesta va acompañada de vino, con lo cual yo creo que es una forma de lo que pedimos siempre, ¿no? De que el vino esté presente y que vaya acompañado de una sonrisa, de una charla, de una buena amistad. Entonces yo creo que la fiesta es lo fundamental del vino. Tamén teñen clara a receita do éxito no futuro, manter a aposta pola calidade do propio. Que siga avanzando más allá para llegar hasta la expresión más profunda que pueda conseguir de lo que representa esta tierra, de lo que representan sus variedades, de lo que representan sus técnicas de cultivo, sus prácticas culturales, su gente y su forma de entender el vino. Y ahí hasta el infinito y más allá. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Syngenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.